Xan o Rosal. Fixo de guía e moitas visitas a petroglifos como os da Laxe da Auga, dos Teuros, en Oio, os de Couso, dentro das actividades organizadas polo Instituto de Estudios Miñoranos. Compartiu un relatorio sobre traballos arqueolóxicos, publicando algúns deles, como os gravados rupestres históricos do Concello de Oia, unha proposta para o seu estudio na revista de Estudos Miñoranos, e o estudo dos gravados rupestres na época histórica do Concello de Oia, que é o seu traballo de investigación tutelado. No que respecta a toponimia, traballou como técnico de campo recollendo as parroquias de San Cristóbo de Couso en Gondomar e San Xuxo de Saiáns en Vigo recentemente. E hai anos recolleu todo o concello de Oia, que como os comentei eu antes, pois foi outra das proezas, porque recolleu en 83 km cuadrados, pode ser. Reto de 10.000 topónimos. Bueno, interior e costa tamén. Interior, costa, terras e... tamén partiu relatorios de toponimia e ten varios traballos publicados como Toponimia Marítima e Fluvial desde o Miño a Panxón, a revista Ardentia, e Os Nomes do Mar, que foi premio de investigación etnográfica da revista Raigame, en Ourense. Ben, deixo vos comer. Bueno, moi boas. Eu non quería ser moi pesado porque Vicente xa na charla anterior pois basicamente pois desenvolveu moi ben todo o procedimento metodolóxico da recollida de campo da toponimia. A miña charla vou a centrala basicamente e enfocala tamén nos aspectos metodolóxicos, en problemáticas, en condicionantes e incidencias, non? En cuestións relativas sobre todo a recollida oral, no campo. As experiencias levadas a cabo por mí na recollida foron o proxecto toponímico do Concello de Oia, acaba de referirse Vicente, o proxecto toponímico de San Xuxo de Saiáns e San Cristóbal de Couro, non? O proxecto toponímico da recollida do Concello de Oia realizámolo entre os anos 2004 e 2006 aproximadamente. O concello conta con superficie de 83 con 21 km cuadrados e distribúese, as parroquias distribúense en dous tramos, non? En dous sectores xeográficos ben diferenciados, por un lado o litoral, de norte a sur coas parroquias de Mouhar, Villa de Suso, Pedornes e Santa María de Oia, e na zona do interior, de norte a sur, diríamos as parroquias de Gurgueira e Loureza, non? Moi extensas todas as dúas, a zona de Montesía moi extensa. Por outro lado, no inverno do 2009-2010 recollemos en San Xuxo de Saiáns cunha superficie que ten máis ou menos 2,28 km² aproximadamente, pequena, e no brando 2010 recollemos 2 meses aproximadamente, 2-3 meses aproximadamente, San Cristóbal de Couso. Na charla está titulada e a recollida da toponimia Concello de Oia. Vou me centrar no Concello de Oia e vou facer referencia tamén ás outras dúas recollidas, así de pasado, non? En primeiro lugar, temos que coñecer a área de traballo e o concello confórmase como unidade territorial de referencia. A parroquia como unha unidade territorial primeira e básica de actuación, é dicir, vamos a empezar a facer a recollida oral por parroquias, e en este sentido, para o Concello de Oia, a unidade era o concello e as parroquias que integran ese concello, pero, por exemplo, no caso de Couso e de Saiáns, pois traballamos única e exclusivamente nese ámbito territorial que é a parroquia, non? Pero tamén podemos facer recollida de ámbitos ou sectores territoriais moi diferenciados, como son, por exemplo, eses litorais, esas franxas costeiras marítimas e fluviais das confrerías de pescadores e mariscadores. No noso caso, recollemos, xunto co compañeiro Loi Vilar, especialista en talasonimia, e que vos vai falar precisamente nunha charla nos próximos días sobre moi, moi profusamente sobre este tema, recollemos desde a área das Canas en Nigrán ata o Esteiro en Min, incluso tirando un pouquiño nese sector fluvial hacia arriba, non? Uns casi 60 km lineais de costa. Pero temos outras experiencias relativas a recollidas orais moi ben feitas neses tramos costeiros
en toda Galicia, que foron citados estes días aquí. Iván Sestai recolleu no Morrazo, recollida moi boa, ou igual que no arquipélago de Arcíes, non? As illas Arcíes moi ben tamén recollidas con talasonimia, non? Temos por asociacións culturais e veciñais recollidas tamén ben feitas, e aí habría que destacar, por exemplo, a Asociación de Cesantes en Redondela, ou, por exemplo, a do Mar de Lira para Carnota ou Alán en Ortegal. Non? Para un primeiro achegamento a área de traballo, para un primeiro coñecemento, para un pouco saber que é o que nos vamos a enfrontar, empregamos os mapas topográficos, un 25.000, e os mapas de parroquias, o mapa de parroquias que, como vedes, bueno, pues o Concello de Oia está situado. Este é un mapa de parroquias escala 1.200.000 proporcionado polo SIDGA na súa publicación este sobre as parroquias recentemente. O Concello de Oia, aí o vedo, non sei se ve moi ben, está un pouco difuminado, está escaneado, pero bueno, está situado na comarca natural do Baixo Miño, ao norte deslinda con Baiona, polo leste con Tomiño, ao sur co Rosal e ao oeste co Atlántico. Os mapas topográficos son 25.000. Que información nos aportan? Bueno, en primeiro lugar, ou de partida, temos unha información das características fisiográficas e orográficas do terreo. Iso é moi importante, saber ao que nos vamos a enfrontar, non? Se é un concello chan, se é un concello con moito monte, con moita rejeira, con moita ladeira, con moita pendente, se ten que accidentes costeiros ten, apórtanos, polo tanto, esa información, rejeira, ríos, montes, por suposto, indícanos os núcleos de poboación e con toda unha serie de toponimia maior, montes, ríos, núcleos de poboación tamén. Por suposto, para un primeiro achegamento temos a fotografía aérea. E aquí temos dúas fotos do mesmo tramo litoral, da Costa de Oia, non? Temos unha vista panorámica da Costa de Oia. E decir que a Costa de Oia é unha unidade fisiográfica diferenciada do que vai ser a outra unidade fisiográfica ao norte de Cabo Silleiro. Ao norte de Cabo Silleiro temos un espazo totalmente distinto, do punto de vista fisiográfico ou xeográfico. É un espazo articulado, é un espazo afiligranado, co propio Cabo Silleiro, ese Cabo Silleiro, co illote da Carral, con toda a baía articulada de Baiona, coas penínsulas de Monteferro e Monte Lourido, con Ariais, co arquipélago de Arcíes, a illa por onde non se para os mariñeiros de Baiona. Mentres que para a nosa zona temos unha unidade fisiográfica que se contrapón, é unha línea de costa rectilínea, é un tramo, perdón, un tramo de costa rectilíneo, lineal, no? Rochoso, con pequenos entrantes, con entalladuras e tamén saíntes. Os máis destacados son o Porto de Santa María de Oia, o Porto da Guarda, e despois todo un continua sucesión de entrantes e saíntes, no? O Porto de Mouás, o Porto Senín en Villa de Suso, o Porto da Foz tamén ali, o Porto dos Barcos, o Porto das Canelas, por exemplo, o Porto da Xamundes, de Dornes, o Porto de Rivas Altas. Temos xa en Santa María de Oia outros entrantes naturais ou abrigos naturais na costa, xenéricamente chamados así, independentemente das súas dimensións, se son entrantes entre rochedo, profundos e estreitos, iso mirámoslo despois cando tratemos o tema dos xenéricos, son nomeados pois regos ou caneiros. Temos o Porto de Redondeliño, o Porto de Redondelo tamén, e hacia o sur, hacia a Guarda, pois, por suposto, sucesión tamén de máis portos, non? O Porto do Río Cobo, o Portecelo, Area Grande, Praia Fedorento, etc. Non? Entre a liña de costa e os montes da Groba temos situado unha rasa, unha chan litoral moi estreita. Os montes da Groba orientanse de norte a sur e as súas ladeiras unha forte pendente can sobre a costa, podedes observalo, non? Deixando apenas pois un quilómetro, dous quilómetros
en certos puntos de rasa litoral, onde se van a situar os núcleos de poboación e onde se vai a, onde se vai a estruturar, digamos, o desenvolvemento de todas as terras que van a ser explotadas agrícolamente, non? Por suposto, esta orografía, estas características orográficas van a condicionar o poboamento dende a prehistoria. E na Idade Media, efectivamente, o establecemento do mosteiro cisterciense de Santa María de Oia, xusto encima do porto, pois vai a ser un, digamos, un eixe vertebrador de todo este, de toda esta estrutura, de toda esta estrutura territorial do concello, non? Características desa rasa litoral, pois a gran fragmentación das parcelas, das propiedades, non? Temos unha microparcelación que vai a conlevar, lóxicamente, pois un sistema de explotación agraria minifundista de subsistencia. E iso conleva, por suposto, ou transformase ou tradúcese en microtoponía. Esa gran intensidade dos seios familiares que tiñan na agricultura e subsistencia a súa base económica vai provocar a creación, a formación de toda unha rede, unha malla toponímica, como despois miraremos nos resultados da recollida, impresionante, non? Con moito volume, con moita densidade. Pola outra banda, o outro sector dos montes da Groba, non? Teríamos a parroquia de Borgueira, a parroquia de Loureza, e están situados entre os montes da Groba, entre Archans da Bala, entre Archans do Arieiro, Chardo de Mouhas, e por suposto iso cara ao oeste e cara ao leste, entre os montes dos Castelos, a Madanela e o monte do Lousado, que lindan co concello de Tumiño. E no medio temos todo un val formado a través dos cursos dos rejeiros que se van artellando na paisaxe e que van de leste a oeste ou do oeste a leste, que van confluindo no fondo do val, e aí é onde se asentan os núcleos de poboación, e polo tanto aí tamén é onde van a estar ubicados todas esas terras de cultivo, moitas delas en ladeira, e había que aproveitar todo ese terreo con bancais, con terrazas, como tamén sucede en un udixen na faixa litoral, donde se aproveita incluso parte das ladeiras do monte. Había que ganar terreo ao monte, porque no que é a propia rasa hai moi pouco espacio, hai unha franxa moi estreita. Bueno, pois aquí pasa o mesmo, e temos toponimia relacionada con iso, non? Temos toponimia referente a cavadas, a cachadas, a tomadas, a bouzas, a chousas, e toponimia toda ela relacionada con co aproveitamento deses espazos incultos. Vanse a incorporar progresivamente ao longo dos séculos todos eses terreos para actividade agrogandeira. Que dice, bueno, esta toponimia, sobre todo cavadas, cachadas, tomadas, atopámola na documentación histórica, esa aí tardía, a partir do século XVI, iso polo menos non lo dice Gonzalo Navaza, que ten un pouco de estudio sobre iso. E aquí aproveitamos na zona interior esa núcleo de poboación, que van a estar situados nas zonas baixas dos vales, donde se vai a desenvolver pois esa actividade agraria, non? E por suposto toda unha actividade agropastoril moi importante, o pastoreo nos montes vai a ser unha actividade vertebradora, digamos, da economía de subsistencia desta zona, máis que a propia agricultura, non? Bueno, pasamos xa ao método de traballo de campo de recolleta e microtoponimia, e aquí vou a ser un pouco reiterativo, e vámonos a solapar o que dixo Vicente, o que vou dicir eu, porque ao final o proceso, a metodoloxía a seguir ven sendo a mesma. Eu aplicada a estes proxectos e é a nivel, digamos, de toda Galicia, pero o procedimento é o mesmo, non?
aplicamos para o Concello de Oia os procedimentos meteorolóxicos pautados polo proxecto de toponimia de Galicia. Isto é importante dicirlo, non? Porque despois, no caso de Saiáns e no caso de Couso, digamos que eu fixen pois unha reinterpretación dese procedimento. E o traballo da gabinete que vemos aí, que é o aleirado das fontes documentais, non o seguín a raxa tabla. É dicir, non fixemos o traballo de aleirado a priori, é dicir, previo ao traballo de campo. Fomos directamente a facer o traballo de campo. E simultaneamente aleiramos certos documentos. O EXN e tamén Catastro de Ensenada, que tamén falaremos algo dele. Pero digamos que no Concello de Oia, e isto provocado porque tanto en Couso como en Saiáns tiñamos un límite de tempo. E o límite de tempo eran 2 meses, porque nós tiñamos un contrato pois, coa Comunidade de Montes, e neses 2 meses tiñamos que presentar o traballo de recollida feito. E, polo tanto, aí, se te vas a pôr a baleirar todo o que vamos a ver agora que fixemos en Oia, a mitad do tempo bótalo facendo iso e xa non recolles no campo. E o máis importante, como xa se dixo onte máis hoxe, é a recollida oral de campo, né? E ese traballo. Entonces, o traballo de gabinete que fixemos basicamente pois consistiu no proceso de documentación para familiarizarnos coa área de traballo, coñecer o volume toponímico de partida, consultamos, valeiramos, analizamos as fontes cartográficas escritas e existentes con toponimia para unha preparación previa e primeira referencia do territorio que se vai a pescudar, non? E unha orientación, e ter tamén unha orientación sobre a densidade e tipo de toponimia existente, e como unha ferramenta útil para contrastar a información de campo. Todo este proceso que agora vamos a explicar de gabinete durou aproximadamente, creo, dous, tres meses. Isto é moito, claro. Lógicamente, é dedicar moito tempo a consultar, a baleirar dos arquivos, documentación. Vamos a ter moitas listaxes, vamos a ter moita toponimia, pero o máis importante é o traballo de campo. Bueno, a documentación cartográfica que baleiramos. O mapa do Instituto Xeográfico Nacional, escala 1.25.000, e que, como xa dixemos antes, é unha primeira referencia, digamos, no? Unha primeira aproximación á realidade do territorio que vai a traballar, permite recoñecer o núcleo de poboación, rejeiros, ríos, montes, e vamos aportar tamén pois unha toponimia maior referente a todos eses elementos xeográficos. Vamos a contrastar todos eses datos que vamos a validar nun listaxes con toda a toponimia recollida no campo. Facemos un validado por parroquias deses nomes e despois, conforme vamos realizando o traballo de campo, unha vez rematado, pois contrastamos esa información, non? Tanto na grafía como na súa localización. Hai que dicir que presentan erros, e iso xa se dixo, tanto de castelanismos como supresión de artigos, algunhas vacilacións tamén relacións espaciais, tamén detectamos relacións espaciais. Baleiramos, consultamos e baleiramos a cartografía militar do exército militar español, escala 1.50.000. Non nos aportan moita información toponímica, máis ben é escasa e sobre todo castelanizada. Para certas zonas axudan incluso a marcar as vías de comunicación nos montes, porque aí sí que aparece bastante detallado esa cartografía viaria, ¿no? O catastro de Rústica de 1889-90 é un documento, unha fonte de información pois moi útil, sobre todo porque, bueno, pois aparecen todas as propiedades do territorio e aparecen os nomes das paraxes por propietarios e por polígonos. E, polo tanto, pois aí vamos a ter un volumen moi grande, ¿no? De información toponímica que vamos a validar.
permite unha aproximación á densidade do tipo de toponima, como dixemos, coñecer o espazo que abrango topónimo tamén, determinado polo conxunto de parcelas. Con ese nome, ofrece unha mostra de posibles xenéricos locais e unha referencia sobre o grado de coñecemento e tamén fiabilidade dos informantes, isto tamén é importante, porque hai moito volumen de información, entón vannos a permitir a fiabilidade obter unha, digamos, unha mostra para saber se toda a información que nos está dando o informante poda estar ben ou non. É unha primeira referencia, polo tanto, é importante, non? E permite verificar e contrastar os datos que recollamos na enquisa oral tamén. Os planos catastrais, dixo Vicente antes, son a ferramenta complementaria das fotos, porque a fotografía aérea para o informante, se vamos a traballar nunha enquisa fixa ou estática, resulta moi complicado e xa rexeitan automáticamente ver para a foto. Resulta un elemento estrano. Sin embargo, os planos do catastro son de máis familiares. Miran as parcelas delimitadas e iso pois pode ser máis doado. En todo caso, nós casi non fixamos pois non utilizamos prácticamente o plano do catastro. Casi sempre foi enquisa oral móvil, como despois xa falaremos. Presentan gran cantidade de erros, castelanismos, moita supresión de artigos e moitas variantes, moitas variantes do mesmo topónimo. E aquí o podedes comprobar: pajariña, pajariños, pajaritas, pararaxiños, paraxiños, pasariños, viña, paraxiños, paraxiños de abajo, pejeiriños. A variación é tremenda, e o topónimo ali é arbeixas de pajariños, non? E hai de arriba, de abaixo, pero digamos, iso son igual temos en Pedras, por exemplo, non? Ou en Piñeirón, incluso hai un Piñeirón iso ali. Xa podedes comprobar, non? É tremendo. É dicir, os técnicos de catastro, co ben que o podían facer, que a mí é o que me extrañaba sempre, non? Cando puxámonos a facer isto, dixo a mí, mal, eu botei máis a cabeza, claro. Tenho caso, eu acordo-me dos meus pais que foron con eles, e que iban cas escrituras incluso. Se tuvesen un pouco de preocupación, tiñamos o traballo de recollida de toponimia de toda a Galicia feito. Prácticamente. É tremendo. Pero claro, se o vemos así, non. Eu comprobei incluso nas últimas revisións do catastro que hubo en Oia, que eu fun precisamente a corrixir nomes de veixas nosas, da miña familia, que aparecían mal escritas ou incluso ás veces con palabras como inexistente ou con deturpacións grandísimas. E dicía yo topónimo real, e o fulano dicía, bueno, no, é que non te podo meter ese topónimo porque non me permite a base de datos do catastro. Vale. É que xogan con unha serie limitada de topónimos a incorporar ali, e polo tanto iso son limitacións. Ben que nós realizamos este baleirado e este contraste despois coa información oral, e eu pensaba tamén, cando falou un pouco Vicente diso, que cando nós facemos iso e incorporamos esas correccións nas bases de datos, isto van a valer para unha utilidade práctica, é dicir, van a valer para algo. E resulta que non. Ni no XN, porque non se firman convenios co Instituto Xeográfico Nacional, nin co Catastro. E é unha problemática, non? Bueno, consultamos a base de datos proporcionada polo proxecto toponimia do Concello, ou polo proxecto toponimia de Galicia, e polo Sirga. Valeirou sin listaxes, Taboa, Oia, Campo, como miramos anteriormente, e volcamos toda esa información que vaciamos, que valeiramos, por polígonos de cada parroquia, nos planos do catastro. Entonces, vamos numerando cada paraxe con un número, e delimitando, e así fixemos, delimitando, hai varios sistemas, Eu elixin este, e delimitando o espazo que abrangue todas esas paraxes, non? Hai paraxes que ten 20, hai nomes de paraxes que ten 20 parcelas, delimitámoslas, hai o número 26, pois comprende un montón de parcelas, fixámoslo así, iso, lóxicamente, permitiu-nos
un acomodo despois para contrastar a localización coa información de campo. Porque collemos a fotografía aérea, vemos que espacio ocupa un topónimo e comprobamos con ese número 26 se coincide ou non coincide. Se, neste caso, non coincide. O número 26, vedes que é un topónimo que ocupa moitas leiras. E aí, seguramente, habería pois un montón de topónimos. Seguramente, 15 ou 20 topónimos. Nun topónimo aí, teríamos 15 ou 20 topónimos. O que tamén fixemos foi moitos deses, ou algúns topónimos que aparecen nese inventario do catastro, comprobar se non o deron no campo. E se non foi así, despois, indirectamente, preguntámoslle aos propios informantes. Obtivemos, lóxicamente, respostas variadas. Non? Moitas veces, pois sí, o lembraban, e outras veces, pois seguramente son nomes inventados, mal recollidos, con traslacións espaciais, non? De outras parroquias, topónimos iso inventado, o nome por polígono. Para un polígono, pois, tiñamos o sobreiro, pois, temos as veixas do sobreiro. Nós vamos ao campo e non existe o topónimo das veixas do sobreiro. Iso inventaron eles. Por que? O barrio, o sobreiro, as parcelas, as veixas, distribuíanse toda a zona na arredores da aldea do sobreiro, por lo tanto, puxeron o sobreiro para acabar antes, nada máis. Pero ali hai centros de nomes, moi variados, ademais, é que ninguna coincide co sobreiro, ningún. Bueno, cartografía municipal. Esta é, bueno, é a cartografía que posee o Concello sobre a ordenación urbanística municipal a escala 1:10.000 e nos consultamos as normas subsidiarias, os planos das normas subsidiarias do Concello de Oia, que son dos anos 90, porque o Plan Xeral de Ordenación Municipal, pois, non sei, eu ainda estaba traballando naquela e ainda así elaborándose, non sei que lle pasa que non aproban, non? Entón, de momento, pois, ainda non hai plan xeral. E o que fixemos, pois, foi, bueno, consultalos e valeirar algúns nomes, sobre todo para corrixir os erros que tiñan, que ten erros e moitos, non? De casanalización, de traslacións espaciais, de todos estes fenómenos que se ven repetindo de plano a plano, non? Porque o que se fai é copiar, pejar e nada máis, non? Aportáronos pouca información, moi pouca información e algo no relativo ao cartografiado dos elementos patrimoniais. O Concello ten pois un catálogo de bens patrimoniais, pero claro, o catálogo de bens patrimoniais é dos anos 90. E no 2004, pois iso xa está obsoleto totalmente. Hai moitísimos elementos patrimoniais que temos hoxendía e que non aparecen ali. Por lo tanto, non están actualizados. Permiten tamén, iso sí, pois localizar e, sobre todo, corrixir os nomes de xacementos arqueolóxicos moi mal recollidos, como se falou incluso onte, polos arqueólogos, que me parece canto menos sorprendente. Porque supónse que o arqueólogo ten que partir a unha primeira referencia moi importante para a prospección arqueolóxica, o fundamental, diría eu, é a inferencia toponímica. É dicir, a partir da toponímia temos pois unha pista para atopar xacementos arqueolóxicos. Para facer o traballo de campo de prospección arqueolóxica é fundamental. Bueno, pois fixemos iso. En canto aos planos de agricultura, escala 1:5.000 foron elaborados pola COTOP e presentan tamén moi pouca información toponímica, escasa, castelanizada tamén, con traslacións espaciais. O que si é certo que ben marcados os terreos, equipamentos tamén, e por aí un pouco en certos sitios podenos axudar a marcar certos equipamentos e pouco máis. Non nos aporta máis. O que fixamos foi o valorado en soporte papel das parroquias da costa, e para as parroquias do interior non o habían en soporte papel e utilizamos o sistema, bueno, o programa informático MicroStation 95 e fixámoslo así. Tamén contrastamos, e acordo-me agora,
Os planos son 5.000 proporcionados polo SIDGA, e preguntamos por eses nomes, corrixímolos, elaboramos unha base de datos, pero creo que iso tampouco se fixo na práctica, é dicir, corriximos a toponimia que aparecía neses mapas da Xunta dun 5.000, non sei, creo que non se aplicou tampouco, non? Como vedes, fanse as cousas, pero ao final non ten aplicacións prácticas. Bueno, pasamos agora á colección documental de cartografía antiga e moderna. Aquí o que fixemos, xa me estou estendendo un montón, me falta un montón, non sei que hora levamos, non sei como vamos de tempo. Bueno, damos aquí a comida. Baleiramos a colección documental da cartografía antiga e moderna, sobre todo para o sector marítimo, para a zona de costa. Son a unha e dez, estes hasta e media ou dez minutos máis. Ou hasta as dúas, bueno. Non teño que falar. Bueno, baleiramos a colección documental de cartas náuticas, mapas, planos, atlas, libros de rotas, da Biblioteca Penzol, da Biblioteca do Museo do Pontevedra, da Biblioteca Central da Universidade de Santiago de Compostela, co apoio bibliográfico dos estudos de Gonzalo Méndez, que sobre os mapas do Arquivo do Reino de Galicia e da colección Puerta de Mosquera. Apoiámonos nos estudos feitos por ele. E aquí, digamos que, pola miña parte, pois consultei no menos. Isto foi máis ben a través de Lois, que aquí fixo unha prospección, unha indagación, digamos, da cartografía antiga espectacular, non? Porque, bueno, centrouse máis, digamos, no que é este sector, no que vos vai falar, e eu, pois, en todo o concello, aproveitei tamén, pois, esta información, a información que había, pois, para contrastar, iso é certo, non? Consultamos a tábula Secunda Europa de 1520, a Claudio Ptolemaio de 1525, Hispania Nova tábula de 1547, o mapa de Portugal de Bernardo Álvaro Seco de 1588. Aquí con moi pouca información toponímica, escasa, moi escasa, como vedes, a representación cartográfica moi mellorable tamén, non? Mapa de Fernando Oquea de 1603, escasa información toponímica aínda, moi escasa. Para Oia temos o Olla Monasterio, temos. Non aperte máis, eh? E, bueno, para Baiona un pouquinho máis, desde a Santa Marta, as Illas de Baiona e nada máis, non? Carta Náutica de Vicente Tofiño de 1767, con unha certa mellora cartográfica na representación cartográfica e toponímica, aparece xa información batimétrica, hai melloras, non? Sustanciais neste sentido, e toponímica tamén, pero sempre con castelanizacións e contrarrelacións espaciais, eh? Topónimos castelanizados como el Lalladizo ou el Zontollito, isto sucede, eh? Carta náutica entre Sisargas e o Miño de Eustaquio Giannini, vamos pasando, senón isto entre 1791 e 1794, igual, non? Con máis información xa batimétrica, toponímica, van indo progresivamente mellorando, eh? A cartografía, aquí temos carta náutica de Antonio Doral, de 1850, igual, eh? Atlas de España e posición de ultramar, por Francisco Cuello, de 1856, para o dicionario Imadoz. Aquí xa temos para Oia, máis toponime, xa temos, pero, claro, con castelanismo, non? Piedra Rubia, Nido de Cuervos, que non sabemos ese toponimo, nós non o recollemos, no campo, e contrarrelacións espaciais tamén importantes, Punta Langosteiro, iso está situado ao norte, como vedes, non sei se vedes, de Estero de Olla, e é ao sur, e non é o toponimo que non é o toponimo principal que nos dan no campo, Punta das Orilludas ou de Carroselos. Iso é inventado tamén, Carrosel, iso é a Punta das Orilludas. Nós chamamos a punta, o Puntal das Orilludas, e a Orilluda do Norte e a Orilluda do Sur. Carroselos creo que vean polo alto do Monte de Pedones, que chamamos Corrubelo. Pero é no alto, está a 500 metros, é na parte alta do monte. E creo que por aí van por aí os tiros.
Carta náutica de José Cardenel, Mino de Santurdoce, con máis información batimétrica sobre o fondo do mar, sabedes. Derroteiros de 1908-1915, carta náutica do 86, xa todo con máis información, tanto na toponimia como con máis especificidade na representación cartográfica. Derroteiro da Costa, que é o que temos en imaxe, destaque de Bares ao Miño, do ano 93, non nos aporta moita información tampouco. Pasaríamos a documentación escrita, pero xa me estou estendendo demasiado. Nomenclator de Galicia, non vou a tocar máis xa do que dixo Vicente, o meu compañeiro, porque é o mesmo, basicamente, non? Fixemos o baleirado, comprobamos se concordan ou non a forma escrita, porque ese é a toponimia oficial pasada, tamizada pola Comisión de Toponimia, unha vez feita a recollida de campo, por tanto, comprobámoslo, e, sobre todo, sí que o que fixemos foi deixar constancia das entidades de poboación que non aparecen, e isto sí é importante, que non aparecen no nomenclato, pero sí que nos deron no campo. Iso hai que matizalo, hai que deixar constancia diso. Ao mesmo tempo, de deixar constancia da diferencia ou da diferencia que hai da pronuncia oral á forma escrita normativizada. Isto tamén é importante. Hai un barrio de Villa de Suso que aparece como Paxariños, e será, eu non son filólogo, o meu campo é historia, é arqueoloxía, e será Paxariños, pero ali dicen Pajariños. E para facer referencia, cando falamos facemos referencia a eses animais, dicimos Paxoriños, e non Paxariños ali, pero bueno, pode ser. En todo caso está normativizado Paxariños. Nomenclaturine, igual, non vamos a explicar como fixemos, foi o mesmo, non? Baleiramos e contrastamos e corriximolo na base de datos. Publicacións locais, consultamos diversas publicacións sobre temas históricos, arqueolóxicos, turísticos, pois do concello. Destaco aquí dous, a parroquia de San Miguel de Vila de Suso, por Tamuxe e máis por Agustín, e a Guía Histórica Turística de Tamuxe. En canto a primeira, é un traballo bastante bo que incorpora certa toponimia, é unha revisión histórica da parroquia, dende a prehistoria ata actualizada, e hai un apartado sobre toponimia, bueno, non se mete na microtoponimia, pero sí que hai algunha referencia á toponimia, sobre todo histórica. Publicación específica de toponimia, pois temos a prospección toponímica, modelo e solución a papeletas para a consulta e estudio no seminario Fontán Sarmiento da parroquia de Camposancos, e aquí valeiramos esta documentación para a zona da costa. E aportanos 52 topónimos, pero sin un apoio cartográfico. A Terra das Nosas Raíces, pois é unha obra de Presíteles González, do ano 2000, e é do Rosal da Guarda, é a microtoponimia recollida do Rosal da Guarda. Ten bastante información toponímica aí, recollida desas dúas parroquias, ou deses dous concellos, situados nun mapa elaborado por ele. Para a nosa zona, sobre todo a zona de costa, e tamén do límite que comprende, pois Oias e o Rosal, sobre todo na zona de Xanxián, aí vedes, aí confluen os dous concellos, e aí tamén recolleu algo, incluso ao longo do límite ca parroquia de Loureza, que tamén divide co Rosal xa no interior, pois tamén consultámolo, valeirámolo e contrastámolo, non? Presentan uns 90 topónimos que recollemos entre a costa e máis esa zona liminar. Basicamente é o que fixemos aí nese caso, non? Non recollemos moito máis, claro. Basicamente, a densidade de recollido oral feita por Lois aí foi tremenda, non? Bueno, a zona de Portecelo, a zona do sur de Portecelo, quizás habría que darlle unha segunda pasada, con xente de Novas, do Rosal, pero bueno, digamos que hai moita máis información que aquí nos aporta o documento, non? Jameleiros é unha obra de poesía e fotografía mariñeira feita por Manuel Álvarez e Arximiro Villar no 2002, contén unha listaxe de 200 topónimos entre a costa de Oia e a costa de Portugal, Montedor,
Que pasa? O problema son 200 topónimos, son unha cantidade, digamos, considerable. O problema é que non temos apoio cartográfico. Non nos sitúa en foto ou nun mapa ou nun atlas. O catálogo litoral rochoso da Guarda é o que temos aí. Editado pola Confraría de Pescadores e Mariscadores da Guarda no 2003. A toponimia que aparece recollida é por parte do colectivo de Percebeiros. E isto, bueno, pues, digamos que as consecuencias que pode ter, porque os percebeiros saben os nomes, pero saben os nomes das zonas do infralitoral, pero non saben os nomes da zona do interior do mar, da fora do mar, as marcas de pesca, por exemplo, as marcas de pesca non as saben, ou as zonas, o mellor, de recoller ourizos, ou de pedras para en laños de crongo ou de polvos, aí non conocen. Entonces aí solamente aparecen reflectidos, digamos, todo ese volumen toponímico propio do colectivo Percebeiro, que moitas veces son nomes recentes, Temos en Oia o Cura de Oia, unha pedra que chaman o Cura de Oia, e a outra o Juan. Pero iso, eu pregunto ao meu pai, eu pregunto a xente de ali, que son pescadores de cana de toda a vida, que andan por ali, os polvos, os crongos, iso non lle son, é dicir, iso é un nome inventado, posto por eles, de fai moi pouco tempo. Entonces, é certo que, por exemplo, para a costa de Silleiro, temos, recolleu Lois, uns 60 topónimos. Para un mariñeiro en Jamela, danos a mitad. Dependendo da zona en que traballe esa persoa, dependendo da actividade que falla, da explotación do medio que falla, así vamos a ter máis ou menos toponimia desa zona recollida. Isto é a lógica pura da recollida. Non? Outras publicacións, o Dicionario Xeográfico Estadístico de Madoz, e a Xeografía do Reino de Galicia, aquí moi pouca información, nomes, sobre todo, maiores, toponime maior de certos lugares, de algún río, de algún monte, na Xeografía do Reino de Galicia, por limeses, é moi pouco, pero consultámoslo tamén, pois polo menos para que quedase ben, non? Xa que, para completarse a cousa. Bueno, o caderno de marca é elegante. Isto é propio de Lois, porque el foi co que deu. El deu co informante, el deu co autor deste libro. É un documento manuscrito en galego, entre os anos 40-50. E, bueno, por Antonio Selegante Pérez, que viviu entre os anos 1916 e 2005. Trátase dunha fonte de información moi valiosa, porque nos aporta moita información sobre as marcas, sobre os nomes das marcas de pesca, é dicir, dos pesqueiros. Un 118, que son moitos, no mar de Baiona. Pero que ademais recolle os nomes das marcas que tiñan en terra para situar esas marcas no mar, o cual apórtanos un total de 165 topónimos. Pero xa non é só iso, é que revelanos o mundo do segredo profesional deses mariñeiros, das marcas transmitidas de xeración en xeración. E iso é moi importante. E ademais do propio vocabulario mariñeiro, que falou Gonzalo, falou tamén Vicente, en que é necesario que se debe o recolledor de campo, temos que intentar recoller iso. Ese vocabulario mariñeiro, que ni máis ni menos que é propio dunha semántica localizadora do mar, non? Eu non vou a pasar a reproducir iso, xa o líder vos, e isto seguramente Lois na súa charla vai a explicarlo moito mellor que a min, porque ele é especialista en tales unidos. E ele falou con ele durante longas conversas, durante moitas horas, con ese home, que desgraciadamente nos deixou. Documentación histórica que consultamos. E aquí hai que facer unha matización, porque, vamos a ver, documentación histórica, consultalo previamente ou a posteriori do traballo de campo. O lógico ou o recomendable é facelo a posteriori do traballo de campo. Por que? Porque é unha labor moi ardua, é moi difícil,
traballar con todo, con toda esa enxente volume de información, ¿no? O catastro de rústica dos anos 50, pois claro, é moi interesante porque temos a fotometría e máis o inventario de todas as propiedades pois do territorio, ¿no? E aí temos, xa vedes, por polígonos, ademais, todas as parcelas numeradas por polígonos, e do boa americano deses anos, e a verdad que a información é espléndida, ¿no? Aportanos moita información, lóxicamente castelanizada, con erros, pero o volumen toponímico é importante, ¿no? Nos consultamos, pero, insisto, facer isto antes do traballo de campo é casi unha odisea, ¿no? Libros de amelloramento de 43-45, tamén valeiramos iso, consultámoslos. Toda esta documentación que vos vou a referir, consultámosla no Arquivo Municipal de Oia, bueno, salvo o Catastro Ensenada, que lógicamente no Provincial de Pontevedra. Libros de amelloramento de 43-45 son declaracións xuradas de fincas rústicas de cada propietario, incluídas as de forasteiros, e os datos que temos aí, pois os nomes das parcelas, inclúe tamén a situación, os lindeiros, a titularidade, se é de compra, se é de por herencia, o contribuinte, o tipo de cultivo, se é cereais, se está toxal, se está a horta, as clases, se é de primeira, segunda ou terceira clase, a clase do terreo, se está a regadío, se cano, inculto, e tamén o líquido. Nos valeiramos todos os libros do concello, que son uns cantos, e fixemos listaxes por parroquia destes amelloramentos, e claro, proporcionanos un montón de información, dannos un volumen toponímico grandísimo, ¿no? Problema deste libro de amelloramento, que non ten soporte cartográfico, non ten fotografía nin planos, ¿eh? Pero ainda así, bueno, é moita información, tamén con moitos erros, ¿eh? Outra vez, castelanismo, supresión de artigos, moito, xa vedes, viñas vellas sin artigos, son as viñas vellas, e son abellas, son vellas máis da miña boa, non? Sí, a Portela, Navas, sí, Aurelio, sí, exactamente. Este é o aleirado do amelloramento de Vila de Suso, unha das folhas, a páxina 4, non sei, un montón de elas, non? E xa, además con cruciñas e tal, contrastadas xa, non? E xa vedes que todas sin artigos, e con castelanismo, de esa Carballal, de esa Cereixeira, o viño, claro, todo iso leva artigos, Incluso moitas están, bueno, xunto das presas, sería a das presas, en todo caso. Estou me estendendo demasiado. Catastro Marqués de Ensenada, de mediados do século XVIII, é un documento cunha finalidade fiscal, mandado a facer, lógicamente, polo ministro de Facenda, Marqués de Ensenada. Contén 5 libros, e os máis interesantes para nós son os libros de pertenzas da poboación laica e eclesiástica, onde ten os nomes das propiedades. Podemos consultar nos arquivos históricos provinciais. Esta é unha excepción. O que temos aquí, podemos consultar in situ no Arquivo Municipal de Toén, cando fixemos os traballos de organización e inventario de todo o fondo documental do concello, atopámonos sorprendentemente con 2 libros. Este, precisamente, é do Libro Real de Legor do Couto Redondo da Xesteira, unha parroquia dali de Toén. E sabedes que o problema que ten o catastro de Ensenada é sempre facelo a posteriori do traballo de campo, sempre, para investigacións históricas ou traballos posteriores de contraste, sempre a posteriori. Isto é un volumen inxente de información, hai que transcribir todo, están lógicamente feitos a man, e moitas veces incluso con mal estado de conservación do papel, vedes aí na parte inferior dos libros todo ese reblandecemento, ese amelloramento que ten
os libros, iso é, lóxicamente, pola alta humidade relativa que hai ali, que había ali, polas temperaturas, atacan os microorganismos. Entón, reblandecen o papel, afectan as tintas, e todo iso. Iso dificulta, lóxicamente, iso vamos a topar tamén nos arquivos históricos provinciais, porque é así. Neste caso, atopámolo no arquivo municipal, curiosamente nos arquivos do concello ou da provincia de Ourense non foron todos depositados nos arquivos históricos provinciais, que son intermedios da administración central, e polo tanto, bueno, pues podemos retopar, na provincia de Pontevedra están todos depositados no arquivo histórico provincial, ¿no? Bueno, para o concello de Oia consultamos o interrogatorio xeral que nos ofrece información toponímica sobre os lindeiros, sobre os moxóns, ¿no? E podese consultar digitalizado no portal Pares, que xa se nomeou aquí tamén, que é un portal de arquivos estatais do Ministerio de Cultura. Os outros hai que consultálos ali, ¿no? Para a parroquia de Couso valeirouse o libro real de Legos, aquí temos unha das follas, e para a parroquia de Saiáns consultouse o interrogatorio xeral, e posteriormente Gonzalo Navaza, no seu estudio, polo miúdo desa microtoponimia, pois consultou os libros reales de Legos e de Eclesiásticos, e o interrogatorio tamén, e a maiores documentación histórica sobre protocolos notariais, apeos, memoriais de rendas e foros do Mosteiro de Oia, que se topan no Arquivo Histórico Nacional, no Arquivo de Cesano de Tui e tamén no Provincial de Pontevedra. Consultamos tamén o Foro Perpetuo das Parroquias de Mouhás e Vila de Susu, de 1843, o documento de términos e moxóns dos Coutos do Mosteiro de Oia. Aportanos pouco documentación, pero xa que os localizamos, tamén os consultamos. Bueno, preparación dos materiais para a enquisa de campo. Preparamos as fotos aéreas escalas un 5.000 e un 3.000. Un 3.000 para as zonas con maior densidade toponímica, sobre todo nos arredores dos núcleos de poboación. E ali xa saliu antes unha foto que mostrou Vicente. Lóxicamente, en certo núcleo de poboación hai que traballar cunha escala de máis detalle, porque senón é imposible, non? Planos e listaxe da tabua e a campo do catastro, preparámoslos e levámoslo ao campo tamén para cumprimentar e contrastar. Bueno, no que é a foto aérea, o que fixemos foi a marcación dos solapes tamén, que hoxe xa non se fai, pero daquela, as zonas entre fotos que se repiten, pois temos que marcar un solape, non? Iso hoxe xa non se fai. Eu recomendaría tamén, para traballar en certas zonas, isto é algo que eu xa lle propuxen a Vicente, pero bueno, isto non saliu adiante, tamén sería interesante para os recolledores de campo contar con fotos aéreas do SISPAC coa parcelaria sobreimpresionada, porque para zonas de tomadas, zonas de monte con moito arboredo, resulta non máis sencillo cartografiar todos eses nomes que vamos recollendo, sobre todo a delimitación de espacio que habrán en eses topónimos. Temos unha masa homoxénea de verde e non sabemos se vai por aquí, se vai por ali, e como casi non podemos camiñar, ainda que nos metamos nesa masa forestal ou nese monte cheo de arboledo, non nos miramos nada, miramos para arriba, miramos árboles, e dende un punto elevado miramos todo unha línea homoxénea, unha masa homoxénea de verde, e a través dos planos do catastro e da fotografía aérea do SISPAC, pois nos van a permitir unha axuda a maiores, non? Para sobre todo delimitar ben, porque hai xente que casi sempre intenta registrar a toponimia, intenta registrar a pronuncia oral, pero dalle ou pon nun plano secundario o registro xeográfico do topónimo. Eu creo que é moi importante tamén localizar ben na foto o topónimo, porque, bueno, máis ou menos, máis ou menos vamos intentar que sea ben, porque se máis ou menos vamos a registrarlo aquí, máis ou menos tamén están nos IXL. Entonces non é certo, se o topónimo podemoslo situar no seu punto fixo, moito mellor, non? É certo que en topónimos superficiales
ás veces resulta complicado. Ata onde chega? Hasta esta parcela, ou hasta aquela, ou hasta aquel rejeiro, ou hasta aquel camiño, é complicado. Incluso contrastando con varios informantes, pois mesmo eles ás veces non se ponen de acordo se chega hasta ali, hasta lá. Pero bueno, intentamos sempre ser o máis preciso posible. Traballamos con fotografía aérea das dúas confrerías. Son fotografías aéreas en voo de helicóptero a 200 metros, no caso da confrería da Guarda a 0,32 metros, cunha baixa mar de 0,32 metros, no de Baiona con 0,51 metros. E por qué? En primeiro lugar, porque, lóxicamente, bueno, pois a idea nosa era proporcionarlle toda esta información toponímica que íbamos a recoller, tanto eu e Lois, e suministrarlle a esas confrarías, e, por outro lado, porque a través destas fotos permítenos localizar mellor no terreno os topónimos. Hai unha diferencia enorme entre a calidade da fotografía aérea proporcionada polo SIDCA neste sector costeiro con respecto a esta fotografía de helicóptero. Esta fotografía de helicóptero está feita expreso para isto. Está feita para recoller toponímia. E, polo tanto, temos unha baixa mar, temos un mar calmo e unha foto sacada a mediodía. E vense moi ben os baixos, vense moi ben os entrantes, os saíntes, podemos localizar moito mellor os topónimos. Na fotografía aérea que nos proporcionou o SIDCA, eu miraba blanco. Miraba a zona da costa, eu non sabía se isto era un baixo, ou sabía aquela pedra ali ou aquela lá, non? E non sabíamos se aquí había o entrante ou había o saínte, porque era toda unha espuma blanca, sacada a moi alta altura, sin lle mostrar interés, lóxicamente, se había baixa mar ou non baixa mar, efectivamente, a fotografía aérea proporcionada polo SIDCA para a recollida da toponimia costeira non nos axuda. Non é un bo soporte cartográfico. Aquí tiríamos a zona da cofraría de Baiona con 0,51 metros, aínda máis, cunha baixa mar máis grave, non? Tiríamos o caderno de campo de topónimos, prepararíamos tamén o caderno de campo de topónimos, cos datos da ficha de topónimo, que xa falou tamén Vicente, con todos eses datos, non? Número de foto, parroquia, número de informante, data de enquisa, número de topónimo, fonética, transcripción fonética, tipoloxía xeográfica, con esas categorías xeográficas, non? Con esas seis categorías xeográficas, xenérico local, do que xa falamos moito aquí, topoloxía lineal superficial puntual e observacións. Ficha de informantes, igual, xa falamos, número de informante, data de enquisa, nome e apelido, parroquia, lugar, idade, actividade, todo iso. Nós traballamos no campo, e iso foi unha cousa nosa, moitos técnicos de campo que fain é directamente traballar sobre as fotos orixinais. Nós, pois nun primeiro momento, eliximos solapar as fotos orixinais con plásticos transparentes e facer o traballo de campo con un rotulador indeleble, marcar todos os topónimos sobre eses plásticos transparentes no campo e despois, unha vez na casa ou na oficina, pasámoslos a limpo. Por que eliximos isto? Bueno, quizás porque tamén hai que dicilo, en zonas de moita densidade, sobre todo na necropoboación, ter que andar con rotuladores de distintos cores, que ademais hai que deixar esperar un pouco a que seque a tinta. No original a mí parecía polo menos moi complicado, é dicir, que iso non se emborronara ou que en caso de dúbidas do informante ou de cometer o propio técnico de campo un erro na marcación, pois teñas que andar borrando, teñas que andar tachando. Nos eliximos iso para o Concello de Oia e veu-nos ben, a verdad, porque despois presentamos ao SIDCA pois as fotografías aéreas moi limpiñas, non? A verdad, todo se edita, non? Para a persona que vai digitalizálo, pois resulta que moi cómodo, claro. Papel cebola utilizámoslo, fixamos un experimento, bueno, ademais por Anxo, non? por un chaval que está aquí, que recolleu unha en Baíña, e dixo, bueno, prova con papel cebola. E tamén utilizamos papel cebola na parroquia de Couso. Ensaian, sin embargo, fixámoslle copia aos orixinais,
Traballamos sobre a copia e despois pasámosla aos originais. Utilizamos un tabuleiro coas medidas do cuarto de foto para levar ao campo. Isto é interesante, pois para pôr a foto e sair ao campo, non? É un soporte da foto aérea que nos fixemos, non? Creo que moita máis xente utiliza o mesmo sistema, non? Recomendable a gravadora para registrar as características da fala e a transcripción fonética dos topónimos tamén, por suposto. E xa o traballo de campo. O traballo de campo, pois iso xa se falou moitísimo, e consiste na recollida oral mediante, no caso de centros de inquisas, a veciños a nativos de Oia, boas coñecedoras, moi boas coñecedoras de idade avanzada, e todos os topónimos recollémolos con uns parámetros lingüísticos e xeográficos determinados según as pautas do proxecto, como xa se mirou, non? Necesidade incuestionable, impepinable, de contar coa figura do informante. Un informante é a fonte de información, e polo tanto un informante é o que nos vai ofrecer todo o que vamos a recoller. E temos que ter en conta que temos que localizar e seleccionar e buscar ben eses informantes, non? O informante é o verdadeiro artífice, ao fin e ao cabo, do traballo de campo, eh? Non é o propio recolledor de campo. Nós somos os meros registradores. O informador é o que detenta ese saber, é o que nos dice todos eses nomes, e, polo tanto, é o que detenta esa memoria. E ese o fundamento do traballo é contar con vos informantes. Se eu sempre o digo, o importante non é só o técnico de campo, é contar con vos informantes, con moitos e vos informantes. E por sorte, en Oia, en Sallanse, en Couso, podemos contar, non? Con eles. Condicionantes ou limitacións para atopar informantes, isto tamén xa se falou, dependendo das características do territorio. Pois claro, lógicamente, non? Non é o mesmo traballar en Oia que traballar en Coia. Isto é evidente, non? En Oia, Couso, son parroquias rurais, ten unha paisaxe tradicional rural, donde aínda se traballan as veias, donde aínda se vai ao mar a pescar, donde aínda hai un certo pastoreo, vanse cas cabras e as ovellas ou os castelos e a madanela. Iso, lóxicamente, en Coia xa non se fai. Lamentablemente, xa non se fai. E iso provoca perda de toponimia. Dificultade para atopar informantes, no caso de zonas urbanas, como en Coia, e iso redunda, lóxicamente, en perda de toponimia. E cando temos informantes, e de aí, creo, un mérito moi, moi, moi grande que ten Iván Sestai para a recollida destas parroquias históricas de Vigo, claro, cando tes os informantes, o problema é facer a prospección de informantes, é dicir, localizar os informantes e que te veñan, e despois que veñan contigo polos sitios, porque para eles incluso é moi complicado, é un traballo moi custoso ter que ubicar os topónimos. Primeiro, lembrarse os topónimos, porque hai que darse conta de que a paisaxe rural tradicional nesas parroquias urbanas transformouse totalmente. Hoxe é unha paisaxe urbana. No que antes eran veijas de labranza, hoxe son edificios, son polígonos industriais ou son urbanizacións ou chalés. E, lóxicamente, para o informante, pois está desorientado. E non só lembrar os topónimos, senón saber delimitar o espazo que abranguían eses topónimos. Esa é a dificultade que ten traballar nesas zonas urbanas. Na zona rural é moi distinto, non? Pero nesas zonas urbanas, sí. O mesmo pasa, pois, coas limitacións que hai, por exemplo, en zonas do interior. Falaba tamén Vicente, con moito despoboamento, e, lóxicamente, pois aí quedan solamente os vellos, é moi complicado atopalos, e cando os atopas, pois claro, atopas dous, tres informantes, vellos xa, que teñen dificultades físicas para facer o traballo de recollida de campo, e aí hai unha perda toponímica moi importante. Igual sucede nas zonas de concentración parcelaria. Coa concentración parcelaria, que é o que provoca? Provoca a reducción da toponimia tamén, non?
concentranse as parcelas, créanse parcelas novas e, polo tanto, créanse topónimos novos, e iso que fai é solapar, soterrar topónimos preexistentes, de topónimos que había nesas zonas, en concentracións parcelarias feitas de antigo, feitas das primeiras que se fixeron. Temos un gran problema, os informantes van no campo e resulta moi complicado lembrarse e situar e abranguer o topónimo tradicional, moi difícil, porque ao final a concentración parcelaria que fai é concentrar parcelas, concentrar terrenos e concentrar e eliminar topónimos. Eu non sei como vamos de tempo, creo que mal. Que hora é? Son menos cuarto, as dúas. Pues, non sei, eu vou a pasar a, bueno, as enquisas, o tipo de enquisa xa falou Vicente, vou a pasar os resultados, variabilidade tipolóxica aos informantes, igual, dependendo da franxa costeira, da terra e monte. Claro, eu aquí tiña para falar, pero bueno, isto seria para unha conferencia toda de 3 horas. Claro, ¿no? Pero sabes que tiñas unha hora e pico, eso sería o programa. 110 informantes para todo o Concello de Oia, que son moitos, ensaian 13, en Couso 23. O xenérico xa non vou a falar deles, tamén xa se falou abondo deles, para terras, cortiña, coche, campo, manchón, tallo, piñóns, claro, todo iso podríamos definilo, pero basicamente faláronse deles, non? Claro, en Oia temos xenéricos característicos e propios de ali, tanto na zona costeira como no monte, nas terras, nas augas tamén, en Viais, accidentes costeiros, aí vai vos a falar Lois, eu aquí me timbus, iba vos a falar tamén, pero creo que ele aí vai a falar máis extendidamente, non? E os resultados, que iso creo que é interesante tamén, un pouquinho, 5 minutos, xa que estamos, non? Polo menos que vexan un pouco os resultados. O resultado do traballo de campo foi unha recollida total de 9.956 topónimos. Hoxe en día, digamos que xa temos recollido máis, en certas zonas xa recollemos máis. Tuvemos limitacións, sobre todo pola falla de informantes na zona interior de Mouhás, nos montes de Mouhás. Aí, pois, non hai moita densidade toponímica, temos que reconocelo, e é necesario unha segunda volta, seguramente é necesario unha segunda volta. Aquí temos a parroquia de Santa María de Oia, recollido 1146 topónimos, con densidade de 138, moita densidade. Zona de mar de Oia, igual, na mariña de Oia, na Pedra Joeira, pois, xa vedes, 62 topónimos, non tramo dun quilómetro, moita densidade toponímica na zona da Joeira. A parroquia de Pedornes recollemos 817, con a densidade media de 217 topónimos quilómetro cuadrado, xa vedes no núcleo de poboación, a densidade, non? O volume é grandísimo. Precisamente debido a todos esos factores que confluíron en que haya cantidad de volumen e variedade da toponimia, e que onte falou diso Gonzalo Navaza, ¿no? A orografía irregular, a microparcelación, o forte vencello dos informantes con estas actividades, a permanencia do poboamento no territorio, iso provoca que exista, que teñamos todo este manto microtoponímico e toda esta densidade, ¿no? Zona costeira de Pedornes, Valdía, aquí prácticamente non había nas fontes topónimos, na recollida oral, pois temos uns 36 nun quilómetro pico. Por aí, ainda aquí, non me caberon máis, pero no outro xa lle pongo, non? O sea que, claro, está unha zona tamén con moita intensidade, con moita presión nas actividades de pesca con cana grande, con cana pequena. Aquí habría que falar, claro, non me deu tempo a falar da variabilidade tipolóxica dos informantes, pero claro, neste medio intermareal e infralatoral coexisten distintos tipos de informantes e, polo tanto, vamos a ofrecer unha variabilidade toponímica importante tamén, moi grande, non? Non é o mesmo ir pescar cunha cana, cunha vareta, que ir pescar cunha cana grande, ou ir aos percebes, ou ir aos ourizos, ou ir cunha jamela. Non é o mesmo. E, polo tanto, cada un nos vai aportar
dependendo da zona onde traballe, da costa, unha serie de toponimia ou outra. Toponimia de Vila de Suso, 831 nomes recollidos, cunha densidade de 114 topónimos. Esta, xa, esta foto creo que a mostrou Vicente, xa vemos, non? Toda esa densidade. Toponimia de Mougás, 1161. Aquí ten que haber máis topónimos, sobre todo na zona, na, como dixe, na zona alta do monte. Había aquí con xente ben de Mougás ou con xente de Baíña, doutra parroquia de Baiona, dunha parroquia de Baiona, que tamén seguramente traballaron pastores e xente no monte aí. Eu non, aí non pude case contar con informantes, porque non é que non os soubese, é que non querían ir comigo. Claro, non querían ir comigo, sinceramente. Eu levaba ellos no coche, pero hasta un certo punto. Nas pistas forestais, bueno, eu non teñen todo o terreno. En Couso, por exemplo, anduvemos no monte con todo o terreno, porque a comunidade de montes prestou-nos o todo o terreno. E iso foi dunha gran axuda tamén. Hai que contar con estas variables, ¿no?, para facer a recollida. Entonces, pois, en Mougás, seguramente aí hai que dar unha segunda pasada. Isto daría máis de 10.000 nomes, seguro, segurísimo. Isto é a Portela, vedes a gran densidade, é un barrio da parroquia de Burgueira, no interior de Oia, é a gran densidade, non? Esa microparcelación de que falábamos, esa intensidade, esa presión que ao longo do tempo, centenariamente, o home xerce sobre o medio, é tal que provoca todo isto. É impresionante. A mí gusta moito esta foto, porque ademais, bueno, aquí non se mira porque é plano, pero no terreno, a Portela é unha zona de paso da mar natural entre vales, e está situada nunha cheiriña, e a partir de aí empeza a caer unha rejeira profunda, que tedes eses rejeiros que van como venas, ¿no?, meténdose polo territorio. Pois é espectacular. Este toponimia de Burgueira, recollemos 3.672 topónimos para toda a parroquia, e estes son dos barrios, e a aldea máis o campo. E aquí, claro, tivemos que facer números para facer os números, porque, claro, eu, como a toponimia que mostrou antes Vicente, sobre o que recollera Iván Sestag, aparecen 2.000 e pico, bueno, aquí aparecen 1.000 e pico, e tamén, non sei se verá algún número de 2.000 e pico tamén, hai unha densidade enorme. E isto dificulta moito, xa non só o traballo de campo, senón facelo tú despois, porque hai que a ver como, eu facía números para facer os números, a ver como meto os números aquí. Claro, e isto, vos comprendedes que isto se pode facer no campo? Non, imposible. Traballar con números de 4 cifras, claro, é imposible metelo aí no campo, iso. E ademais hai que facer cuadradiños, hai que pintar os carreiros, os camiños, hai que pôr fontes, hai que pôr de todo iso. E claro, na casa eu facía moi ben. Non truxen fotos dos plásticos con todo o toponime, pero aquilo era un rompecabezas, non? Ás veces hasta tamén casi me comía o coco, a ver. Había que pasalo moi rápido, porque senón, como tardaras ou pasaras dous días ou tres sin pasalo a limpo, despois hasta te podías olvidar de se isto estaba ben ou mal marcado. Entonces, no mesmo día, pola tarde, ou incluso a noitinha, pasábamo, non? Toponime de Loureza, recollidos 2.329 topónimos, con a densidade de 110 topónimos quilómetro cuadrado. Aquí vedo zona de monte, donde xa, efectivamente, esa é a diferencia, non? A diferencia de densidade nunha zona de monte que con a zona de núcleo de población e arredores desas aldeas coas veias, non? Máis densidade, lóxicamente, neses núcleos, cando tiramos xa hacia o monte comunal, incluso en zonas de tomadas, etcétera, aí se empezan a reducir, ainda así hai moito topónimo tamén, A máis, tanto en Burgueira como en Loureza contamos non con moitos informantes, pero con moi bons informantes. En Burgueira, un informante que foi Ricardo, para min un ordenador andante, deu unos 800 topónimos por sol. 800 topónimos que se dicen moi pronto, pero son moitos topónimos, E claro, moitos informantes, incluso, claro, que aquí podía falar horas de todas as experiencias que vivimos,
pero que moitos marchaban para casa e dicían o día seguinte, e que de noite cheando ven a soñar cos nomes. Soñei cos nomes. E, bueno, tú, pero, non te metes tanto no tema. A ver se vamos a ter problemas serios. Non, isto é un traballo, vale, pero vos vides aquí voluntariamente. E lo que se trata é de que as enquisas sean fluidas, de que haya unha compenetración. Intentamos sempre empatizar moito, iso tamén falou un pouco el. Ser psicólogo, hai que ser recollido de toponimia, pero eu dime de conta, bueno, xa un pouco pola experiencia do noso campo, que é a etnografía, e xa temos experiencia nos, en facer enquisas de campo, que hai que ser psicólogo. Técnico de campo ten que saber de filoloxía, ten que saber de xeografía, pero ten que saber de técnicas de etnografía e técnicas para tratar cos informantes. E, polo tanto, temos que ter paciencia, temos que ter comprensión con eles, e iso todo é o que vai permitir que nos ganemos a confianza deles e que fluyan os topónimos en largas conversas, en moitas largas conversas, donde non só son topónimos. A toponimia non é facer listaxes de topónimos, é moito máis. É teoloxía popular, son tradicións orais, son lendas, son costumes, son os traballos agrícolas, o calendario agrícola, etc., etc., que tamén temos que recoller. É imprescindible niso todo. Ten que ser un traballo orlado de todos eses elementos, e, polo tanto, ser psicólogo. É así como se fan os traballos de recollida e como mellor saen. Ademais, despois, incluso, tes unha amistade con eles. Porque eu, cando vou por alguns lados, con Albino de Torroña, por exemplo, hasta me invitaba a viño seguido. No, Albino, traballamos xuntos, pero non é para que me invites todos os días. Non. Home, eu levaba ao monte todos os días bocadillos e viño. Compartíamos tamén a merenda, facíamos un impas, compartíamos a merenda. Todo iso implica que haya, lóxicamente, confianza e que xurda toda unha relación inherente ao traballo de campo moi importante para o resultado. Non? Hai que deixar, Pois nada, isto xa... Espera, que as dúas cerra o chollo, non é? Nos estamos pues aquí, o chourizo de Albino. Pois nada. Se hai alguna dúda... Cantas fotos quedan? Nada, estas son as dúas xa presentadas.